Vale. Bueno, moi boas a todos, a todas, todes, bueno, todo o mundo, a esta segunda charla das xornadas Mundo en Crise, Guerra Xeopolítica e Loitas Sociais, que dende Ecoar Global organizamos, como comentaba a miña compañeira ao comezo da presentación da primeira charla, forman parte dun proxecto que se chama Agora R, que son as xornadas anuais, cuxo objetivo é pensar un pouco, reflexionar, debater sobre as dinámicas de poder e contrapoder, bueno, activar un pouco a cidadanía. Este é o terceiro ano que se fan estas xornadas e despois da charla que deu Alberto Quian-Pampín sobre ética hacker, agora toca a quenda a Xosé Manuel Beiras, que, bueno, eu creo que é unha persoa que non precisa presentación e agora mesmo non sei se fará xustiza as cousas que vou dicir, pero bueno, é un político, intelectual, persoa de referencia, non? Un académico, bueno, economista, escritor, unha persoa moi prolífica, non? De referencia para a sociedade galega, de diferentes xeracións. Foi catedrático de estrutura económica pola... catedrático de estrutura económica pola USC. Vitalicio. eh... A universidade pública é así, és catedrático toda a vida, ainda que seña xubilado. Vale. Pode Bueno, formar parte de tribunais, cuidado, Sí. Foi deputado polo Parlamento de Galiza, moito autor de diferentes obras, algunhas de referencias como o Atraso Económico de Galicia de 1972 e, bueno, teño aquí algunhas máis listadas, como Prosas de Combate en 2012, pero, bueno, o importante é que unha das voces máis influentes a día de hoxe do pensamento político galego. Antes de comezar, comentar que a charla terá unha extensión de máis ou menos entre 45 minutos, unha horiña, e despois daremos paso a unha rolda de preguntas, de... Coloquio, digo eu. Un coloquio. De preguntar sempre é moi fácil, pero hai que falar. Debate, reflexión, preguntas, etc. Que será máis ou menos 25 minutiños. Canto? 25 minutos de preguntas. Si o vemos ben. Vale. Bueno, nada, antes de darlle paso a Xosé Manuel Beiras, comentar que todo isto é posible grazas a chega das persoas socias de COAR, por suposto, o esforzo, tempo e traballo das persoas que altruistamente veñen aquí a dar palestras, como é o caso de Xosé Manuel, e as compañeiras, as activistas de COAR Global. E, bueno, sin máis, eu dou paso a Xosé Manuel, así que cando queiras. Pois moitas grazas. Eu tamén quero agradecer a hospitalidade do de 4x4, que xa había ben anos que non viña por aquí, porque xa non son tan novo. Bueno, en realidade, isto meu de hoxe máis ben parecese a unha aparición, porque eu levo bastante tempo quasi confinado voluntariamente e sin que haxa peste pola redonda. A peste está agora en San Caetano e en sitios así, na miña casa da aldea de Aguiar. Francamente é que levo moito tempo sin aceptar ningún acto público no que eu teña que ser de algún xeito ou protagonista ou coprotagonista, así, por tanto, nin conferencias, nin charlas, nin esas redondas, únicamente, ás veces, entrevistas, pero que xa levo tempo, moito tempo dicindo que non quero facer máis entrevistas porque xa está ben. Porque estamos nunha etapa en que, para mí, pareceme que xa está ben de falar, e o que hai que facer é actuar, falar moito. Sin actuar non é o caso de COAR, por suposto, nin de outra serie de organizacións da sociedade chamada civil, que son as que están exercendo como cidadáns e defendendo o país frente a toda a barbarie que os maga, que o martiriza e que quere asasinalo. É a sangue fría como na obra famosa de Cold Blood. Entón estou así. E a min chegarame unha mensaxe a través dun irmão meu que vive no Morrazo de Moaña,
pero estaba nesa situación, e ademais non estaba de moral para nada. Pero, despois, pasado un tempo, recibi unha carta que estaba no buzón. Cando mirei no buzón, levaba 4 ou 5 días no buzón, empezaban a rillar nelas as babosas que se meten por ali. E xa tiña furadiños as follas. Era unha carta de Lara Cortizas. Non sabía quen era Lara Cortizas. Bueno, pero a carta esa, pois como veume, e sobre todo esa carta dixome, bueno, tampouco podo estar sistematicamente dicindo que non a todo. Xa houve unha época en que éramos coñecidos como os do non, cando éramos os únicos que afirmábamos as cousas. E, polo tanto, pois, aceptei. E disculpademe, polo tanto, por ter a ousadía de vir falar a estas alturas da miña vida e de vir falar de algo que xa está moi sabido. Eu coido que o que eu poda eu decir hoxe está sabido, e únicamente o que pretendo é facer unha especie de expoñer un croquis que poda ordenar a capacidade nosa de analizar a realidade actual, non? En realidade, aínda que en nós concretamente vin que había un rótulo, que era un rótulo sobre o papel das empresas transnacionais, etc., o título que lle puxen a isto, se se pode chamar charla, é un ciclo contrarrevolucionario na longa duración do sistema mundo. E por unha cousa, razón, porque tense falado, tense escrito moito, tense comentado moito, non só nos ámbitos da sociedade política, como diría Gramsci, senón nos ámbitos da sociedade civil organizada e da esquerda social, que esa sí que existe, non sei se pode decirse que existe a esquerda política, pero sí a social, como se está demostrando neste país. Pero o que pasa é que hai que explicitar que o ciclo ao que me vou referir é un ciclo contrarrevolucionario. É un ciclo involutivo e contrarrevolucionario. É un ciclo que arranca da reviravolta dos primeiros 70s, do século XX, claro, e que abre dous procesos combinados no sistema mundo. E eu coido que hai que ter en conta que se trata de dous procesos diferentes en etioloxía, en índole, en natureza, pero que son procesos que se combinan. E a eles vou referirme, e procurarei non pasarme dos 45 minutos. Porque a veces eu enrollome cunha persiana, pero entonces Lara tens que decir, para que xa está ben, e paro. E abrimos o coloquio, que é importante para mí. O primeiro proceso é un proceso que constitúe unha contraofensiva do gran capital transnacional no centro do sistema, porque a ofensiva do capital transnacional na periferia do sistema é sistemática e permanente, pero é unha contraofensiva do gran capital transnacional no centro do sistema. Procurarei logo darlle explicitar porque digo que é contraofensiva. E o segundo proceso é o declive da hexemonía yanqui. Entón son cosas distintas, son fenómenos distintos, pero están interrelacionados e están combinados e actúan combinadamente. Vamos por partes, entón. Vayamos primeiro ao que digo a contrarrevolución ou contraofensiva do gran capital transnacional. Vamos ver. A finais dos 60 está vixente a orde mundial deseñada ao remate da Segunda Guerra Mundial, 1945-1948. Todas as institucións que se crean naquela pois é a nova orde mundial. É unha nova orde mundial que o que pretende é abrir o paso á nova expansión do capitalismo, á reconstrucción da Europa occidental destruída. Naturalmente a Europa oriental sigue sen ser Europa, según agora está demostrado que non é Europa, é dicir, Rusia non está Europa. Einstein non fixo os seus famosos filmes na Revolución dentro de Europa, o Odessa non está en Rusia, Crimea non foi a que era o burato de entrada dos otomanos en Rusia que taponou Catalina Grande a menos que 18 co famoso amante e primeiro ministro Potensky, non? Potensky, a base de precisamente Ropovarki, e así sucesivamente. Bueno, pois esa orde mundial, entre as cousas, o que facía era pois abrir unha nova formulación
do sistema monetario internacional porque a crise do patrón ouro fora unha das causantes da gran desastre dos anos 20 e 30 e, por lo tanto, da gran depresión, etc. Entón, esa nova orde mundial, por dar algúns rasgos, Toni Domènech, que escribira o gran mestre de filosofía política catalán, prematuramente desaparecido, embridaba ao gran capital. É dicir, puñalle unha serie de rédeas, de bridas, de freos que o capital tiña que tascar, por exemplo, por todo o que son os movimentos internacionais de capital e cosas así polo estilo, e ademais isto creaba un sistema monetario internacional, SMI, e un fondo monetario internacional, fondo monetario internacional, con un patrón distinto do patrón ouro ou do calquer patrón metálico, non? E o novo patrón era un patrón divisa ouro. Houbera un debate moi importante que foi famoso nos medios de economistas, nos acordos, nos debates de Bretton Woods, onde nace todo isto, entre o Keynes, no? O John Maynard Keynes, e o representante do Tesouro norteamericano, que normalmente Keynes era o que tiña as ideas xeniais e outro era o que representaba a potencia vencedora, e, por lo tanto, ao novo hexemón, non? E a divisa ouro, que significaba, por si acaso? Pois significa que o patrón do sistema monetario é unha divisa, neste caso, pois a divisa da potencia dominante do dólar, pero é divisa ouro porque o Estado do cal a súa moeda é o patrón do sistema monetario ten que responder cos fondos en ouro, ten que... Isto podemos lanzarlo por aí, ten que ter reservas de ouro cos que respalde a convertibilidade da divisa, do dólar neste momento, en ouro para a liquidación dos pagos internacionais nas circunstancias establecidas nas normas establecidas daquela. Bueno, isto é a terceira gran gran característica, digamos, da orde mundial, é que propicia políticas welfare state no centro do sistema. É dicir, propicia políticas de carácter socialdemócrata no centro do sistema, aínda que non en todos os estados do centro do sistema sexan levados adiante por partidos denominados socialdemócratas. Pero, por exemplo, pois aínda nese momento, pois o Partido Demócrata norteamericano aínda seguía de alguma maneira a tradición de Roosevelt. Franklin Delano Roosevelt fora socialista en Norteamérica cando existía o Partido Socialista, cando existía un Partido Comunista en Estados Unidos en primeiro tercio do século XX, e, polo tanto, políticas que eran socialdemócratas que os primeiros que as empezaran a aplicar foran os suecos. Dende o comezo dos anos 30, os suecos adiantáronse a todos os demais en aplicar políticas contra a Gran Depresión. Políticas anticíclicas, non? Ou ao contrario que fixeron os animales da Unión Europea cando se desencadea a crise do 2008 e logo a Gran Depresión actual, non? Pero isto en toda a Europa occidental faise eso. Hai que sinalar unha cuestión que con variantes, claro, que tamén esas políticas de carácter socialdemócrata, por tanto, de welfare state, do estado de benestar, políticas que nas que o Estado sexa un árbitro activo entre os poderes de clase en loita entre eles, o poder do capital e o poder das forzas de traballo, por tanto, das gran patronais e das grandes sindicatos obreiras, pois que esa situación pois na que o Estado o que fai é lograr que, por unha banda, o Estado se reserve e o capital non penetre en determinados espacios da economía da sociedade que se reserva ao Estado. Por exemplo, empresas públicas do aparato productivo, pero estratégicas
por exemplo, como pode ser pois, as finanzas, como pode ser órganos de transportes, ou como pode ser, por exemplo, pois, a enerxía, etc. Todo eso que son, por tanto, empresas públicas, non? Pero, ademais, todo que son servicios públicos e sociais, que, por tanto, que son ten a característica de que producen bens que non poden ser convertidos en mercadorías, porque son bens fundamentais. Eu cada vez que se abría o debate sobre a privatización da sanidade, a privatización do ensino, etc., sempre decía, cuidado, o problema non está na privatización, que en definitiva é unha cuestión de réxime xurídico da propiedade. O problema está en que se convirten a saúde, ou a atención sanitaria, o ensino, a cultura, etc., en mercadorías como calquera, como un tornillo ou como simplemente un automóvil privado que os cidadáns, se queren obtelo, teñen que pagar un precio por eles. E iso vai en contra radicalmente da índole deses propios bens. A barbaridade é a mercantilización. O que pasa é que a privatización é privatización e o capital privado móvese por intereses absolutamente de fazer beneficio e, por lo tanto, o que fai é mercantilizar. Se non mercantiliza, se o capital privado o que fixera foi operar para prestar servicios da mesma maneira que operaría pois, un réxime público de sanidade, o problema non estaría. Bueno, pois o que hai que ter en conta tamén é que eso pode ser levar adiante porque esas políticas están nutridas polo excedente da periferia. É unha etapa na que o excedente do chamado terceiro mundo, o excedente da periferia, é chuchado de maneira que permite que, por exemplo, pues, Europa Occidental, etc., pues, poda facer as políticas que, se a periferia, en cambio, puidese manter, conservar e aplicar para si mesmos os excedentes, xa serían moito máis difíciles que se aplicasen, terían que aplicarse mediante pautas de austeridade, e non pautas de permitir o consumismo como estamos afeitos a saber. Non me quero liar máis neste asunto. O caso é que esa orde rebenta a finais dos 60 e comezos dos 70. Rementa por mor de dous fenómenos primordiais. O primeiro fenómeno é a proliferación no plano das finanzas, no plano da circulación do capital diñeiro. Bueno, despois, se queredes no coloquio, pois aclarovos o que son as tres formas do capital, diñeiro, mercadoría é productivo, por lo tanto, o que é chamado capital bancairo, mal chamado hoxe financiero, porque está mal chamado, porque en teoría económica, dende Lenin, en diante, pois, o capital financiero é a simbiose do capital industrial, o capital bancario, pero, bueno, dá igual. Para eles dá igual. O capital bancario, o capital comercial e o capital industrial. Bueno, o caso é que hai unha proliferación de eurodólares pola expansión da Comunidade Económica Europea, fundamentalmente, e incluso de economías de países que non están dentro da Comunidade Económica Europea, pero que están vivindo unha fase expansiva, como os países escandinavos ou como a propia Gran Bretaña, que non está aí. E, por lo tanto, a proliferación de eurodólares empeza a aparecer unha masa de dólares en circulación que dificulta, por parte do potencia hexemónica da que controla a divisa ouro, a divisa convertible, patrón do sistema material, dificulta cada vez cumplir as súas obrigas en canto a divisa ouro. E tamén a proliferación dos petrodólares. A expansión da produción de petróleo, por lo tanto, do petróleo barato, da enerxía barata, todas estas cousas que acaba na crise do petróleo do ano 72, naturalmente, outra maneira de chuchar o excedente aos países da periferia, porque o petróleo está fundamentalmente en países da periferia, como sabedes todos moi ben. Bueno, pois entón aparecen os petrodólares, non? E iso pon en jaque o patrón divisa ouro. Pon en jaque a convertibilidade do dólar en ouro e pon en jaque as reservas USA de ouro nas famosas reservas en Fort Knox, verdad? Bueno, logo falaría algo máis desto. A outra causa, fundamentalmente, xa non de carácter financiero, é a crise de sobreproducción e de sobreacumulación na que remata a fase expansiva no centro do sistema, do capitalismo no centro do sistema, dende finais da Guerra Mundial hasta precisamente comezos dos anos 70. ¿No? O sea, chega un momento en que aos anos eses de crecemento acelerado, etc., pois dá lugar a un momento en que xa a produción sobarda a capacidade de demanda en términos monetarios, por lo tanto que se adquira o produto nacional, o produto social, coa renda nacional,
e, por outra banda, sobre acumulación, porque entón resulta que a acumulación do capital productivo, do capital que se invirte na esfera da produción, que é onde se xenera valor, o único lugar onde se xenera valor, e hai que ter en conta aquilo que sempre digo, bueno, estou me liando, pero a mellor definición da antítese entre a valor de uso e o valor de cambio das mercadorías non a escribiu un economista, escribiu un poeta, era Antonio Machado, e aquela frase famosa de Antonio Machado que solo el necio confunde valor con precio. Bueno, pois isto, a sobreacumulación significa que, claro, aos excedentes dan lugar a unha capacidade de acumulación que logo, para reinvertilas, se hai sobreproducción, evidentemente está obturado, non? E, por lo tanto, hai unha crise. Eso atasca os investimentos na economía real, por lo tanto, atasca sobre todo a función do capital en forma de capital productivo, e iso vai dar lugar a un estampinazo que se resolve do modo que vou dicir agora. E volvo, entón, a explicitar un pouco máis esos dous fenómenos. Cal é a réplica do gran capital? E cando falamos do gran capital, xa a partir desta época, hai que ter en conta que o gran capital, na fase acadada pola mundialización do capitalismo, xa nos anos 60, nos anos 70, é unha fase na que é o capital transnacional. É unha das diferencias que existen moi importantes para explicar a xeneración dos novos movimentos nazifascistas co o que ocurriu, en cambio, nos anos 20 e 30. Porque, naturalmente, os fascismos nos anos 20 e 30 estaban financiados fundamentalmente por o gran capital a nivel de Estado nacional, como era, por exemplo, o capital alemán bancario financiero no sentido mixto, combinación bancario e industrial, por exemplo, da siderurgia, os Krupp e toda esta xente, non? Pero tamén o Deutsche Bank, e tamén a Faber, toda esta historia. Bueno, pero a existencia dese tope, o que dá lugar é que agora, en cambio, é un gran capital que está transnacionalizado. E ao estar transnacionalizado opera dunha maneira completamente distinta. Por exemplo, por que non se utiliza a censura explícita no medio de comunicación? Por que cando chegan forzas políticas neonazis ao poder non fan como Goebbels, non proíben a prensa libre, non eliminan a prensa de partido, non fan todas estas cousas? Porque é necesario, porque xa é a propia concentración do gran capital transnacional que pode facelo, e, por tanto, non é necesario facelo, e, por tanto, disimula máis, non? Así sucesivamente. E a réplica do gran capital a unha das causas que é a proliferación, a posta en jaque do patrón divisa ouro, é a que dá Nixon en 1972. Nixon cancela unilateralmente a convertibilidade do dólar. Nixon decide que o dólar non ter por que ser convertible, é dicir, que as reservas de ouro dos Estados Unidos non teñen que respaldar o funcionamento do patrón do sistema monetario do dólar como divisa con o respaldo das divisas, dos fondos en ouro dos Estados Unidos. A consecuencia é que o goberno dos Estados Unidos e o Departamento do Tesouro, concretamente, manexa libremente o dólar no sistema monetario internacional. Absolutamente libremente. Non ten ninguna cortapisa. Non ten que preocuparse de que eso non o pode facer porque entón va a quebrar en canto á correlación cos reservas de ouro. E todas as moedas de todos os estados do sistema monetario tórnanse tributarias do dólar. É unha especie de volta á Idade Media, o que pasaba entre as moedas dos señores feudais e a moeda real, verdad? Bueno, son os tributarios. Isto non o podo explicar máis porque senón enrollome demasiado. Outra consecuencia é que a débeda externa da periferia pobre dispárase. E dispárase sin haber maneira de poñer de freo, porque precisamente é o dólar que manexan como queren, o encarecemento do dólar, o que fixo, por exemplo, Donald Reagan nos primeiros anos 80, sin ninguna cortapisa, e, por lo tanto, poñen en unha situación absolutamente inviable, absolutamente imposible aos estados de periferia coa débeda externa. E
Por outra banda, o que xa dixen que as reservas de ouro dos Estados Unidos non teñen que respaldar o patrón do sistema monetario internacional. Hai un gran economista, especialista neste período, destes últimos 40 anos, bueno, xa non está vivo, británico, é Peter Bowen, que é o que mellor analizou esta evolución e que foi o que acuñou a expresión sistema dólar Wall Street, que incluso el lo daba con as siglas que era SDWS. É dicir, que pasa o sistema monetario establecido en Bretton Woods no ano 45 para ser un sistema dólar Wall Street, a conexión entre a fábrica de dólares que é o Departamento do Tesouro, con liberdade absoluta, e o corazón do sistema circulatorio da economía mundial, por tanto, das bolsas de valores, que Wall Street. Cal é a réplica do gran capital en troques a outro problema, as crises de sobreproducción e de sobreacumulación? Pois que o capital fuxe dos investimentos productivos na economía real e pasa a volcarse en facer operacións especulativas nos mercados financeiros, o que nos chaman os mercados que non teñen nada de mercados, por suposto. Pero, bueno, tampouco vou falar deso, que me lío. E, por lo tanto, pasa a facer beneficios en diñeiro que non teñen respaldo de valor criado na produción. E entón, eso está na entraña mesmo do capitalismo. Cando eso falla, eso vai ao garete. É dicir, eso non ten solución. Vamos a ver. Bueno, tamén se queredes falamos no coloquio se vos interesa, pero brevísimamente. O capital, en forma de diñeiro, o que fai é adquirir mercadorías que son medios de produción, parte son bens de capital que son capital técnico, etc., instalación, maquinaria, e, por outra banda, contratar forza de traballo. E con esos dos, entón, pasa á esfera da produción, e na esfera de produción, produce o proceso de produción no que se xenera un valor. Aumenta o valor. E o valor aumenta porque, precisamente, o funcionamento da relación entre o capital e a forza de traballo é que a forza de traballo, o capital merca por o seu valor de cambio, polos salarios, e, en cambio, utiliza o seu valor de uso que é superior ao valor de cambio. Isto tampouco podo explicarlo en dúas palabras, pero queda aí. Entón, a consecuencia dá un excedente que se chama o máis valor, o mervert, que decía Marx, ou a plusvalía, de acordo? E unha vez que se obtén o produto, leva incorporado ese incremento de valor, e cando se vende, o precio que se vende, que supera o coste, é porque ese beneficio, a traducción en términos de diñeiro, a través de capital diñeiro, do que fora un incremento de valor no proceso productivo. Pero se non se dá un proceso productivo, non hai incrementos de valor e, polo tanto, o que gañan uns teñen que perder outros. Polo tanto, a economía de casino. E o que pasa é que iso dá lugar ao proceso, o que se chamou a financiarización, oichedes falar deso, a financiarización do capital, a economía de casino, e os procesos que Brenner foi o que mellor explicou cos seus obras sobre o boom, a expansión, e a burbulla, non? E as burbullas acaban por reventar. E hai crises financeiras a cada pouco, ao longo dos decenios, até desembocar na gran crise, a máis importante, que é a de 2008, na que, bueno, pois a crise financiera provocada polo comportamento da banca, precisamente ese carácter especulativa, etc., norteamericana, e que dá lugar a que se poña de manifesto que o capital transnacional pode máis que os Estados, incluso que os Estados Unidos de Norteamérica, porque, aínda que xa é presidente o tan esperado Obama, pois o que fai o goberno norteamericano é salvar os bancos e non salvar a ruína da xente do común que era pagana de todo eso. Por lo tanto, no canto de poñer en brida ao capital, no canto de cargarse eses bancos absolutamente corruptos, etc., o que fai é cargarlle a débeda a todos os cidadáns. E por expansión, porque a cabeza do sistema circulatorio mundial para todos nós. E empeza o que malamente tamén se chama os anos da crise, que non son anos da crise. A crise é unha crise financiera, 2008. Como consecuencia da crise, o que ven despois é unha gran depresión. Da mesma maneira que no ano 29 é a gran crise financiera co crack da bolsa de Wall Street, verdad? Gran crise financiera, pero o que desencadea é a Gran Depresión dos anos 30. Bueno, pois aquí o mesmo, pero non lle chaman Gran Depresión, porque non sei se eso está prohibido. Bueno, en todo caso non lles interesa.
E, polo tanto, estamos nunha situación na que a acción do gran capital, pois, nos dous frentes, o que fai é non actuar como actúa, por exemplo, os estados, fixeros de diferencia, os estados con liñas socialdemócratas, con liñas de welfare state, xa nos anos 30. Os suecos, os primeiros se o dixen, pero despois da famosa carta de Keynes ao presidente Roosevelt, naquele famoso plan do Val do Tennessee, onde a situación aquela que dá lugar á gran novela de Steinbeck, non? De Grapes of Wrath, non? Os uvas da ira. Isto que esterilizar o excedente. Se hai unha crise de sobreproducción, e crise de subvención, o que fai que todo ese excedente que non se pode reinvertir en obter nin bens de consumo, nin bens de capital técnico, porque eso significa aumentar a oferta que vai aos mercados, pois esterilizalo. Como se esteriliza? Pois, por exemplo, con investimentos que non xeneren nin incremento do produto, nin da renta a corto prazo, como poden ser pois, os grandes plans dos anos 30. Pero tamén, unha cosa moi importante, cal é a forma máis eficaz de esterilizar o excedente? O armamento. Porque son bens, por chamarlos bens, son obxectos que son creados para destruir e autodestruirse. E, por tanto, eso é perfecto. E esa é a faciana demoníaca dese tipo de estrategia. Bueno, o capital, aparte de facer eso, invade espacios de investimento reservados aos estados no 45. O pacto ao que me refería antes, empresas públicas estratégicas, servicios públicos ou sociais, a mercantilización de bens sociais que non deberían ser mercadorías, e isto, ademais, emprende a desmontaxe do estado de benestar. A exclusión da clase obreira e traballadora en xeral, non só obreira asalariada, das alzas de productividade, por lo tanto, do aumento do excedente, da progresión do excedente, a reducción, por lo tanto, sistemática dos salarios reais e a contraofensiva na guerra de clases. É dicir, esa contraofensiva que seguimos padecendo, aínda agora, tantos anos despois dos que estou referíndome, comeza xa nesa época e, ademais, darlle a volta polo forro a progresividade tributaria, que é outra cousa de unha enorme importancia, non? Dadevos de conta de que, por exemplo, o income tax, o impostos, o equivalente do impostos da renta das persoas físicas daqui norteamericano, aínda nos anos de Eisenhower, nos anos 50, as franxas máis altas de ingreso tributaban o 80%. O sea, que a partir dunha cifra de ingresos, non? Os progresivos van por tramos, non? Cada tramo, canto máis alto está, o tipo de imposto, o tipo impositivo máis alto. Chegaba a ser o 80%, non? Bueno, Aznar o suprimiu do máis alto que era do 40%, porque parecía excesivo xa Aznar o delincuente cómplice de crimes contra a humanidade, non? Pero que está aí tan tranquilo e ademais invocando que ETA eran os malos. Bueno, entón, ese desmontaxe consúmase políticamente coa imposición do ultraliberalismo. Bueno, chámanlle neoliberalismo, falso. É ultraliberalismo. Neoliberalismo non se corresponde ao significante co significado. Vamos a ver, o liberalismo era o tempo da Ilustración. Os filósofos británicos e franceses do século XVII e XVIII eran filósofos liberais, porque defendían as liberdades frente ao antigo réxime. A Revolución Francesa non é unha revolución burguesa, inicialmente. A Revolución Francesa é unha revolución popular. E unha revolución popular que o que fai precisamente é practicar o liberalismo en ese sentido, dar as liberdades. Por lo tanto, liberdade, igualdade e fraternidade son as máximas que ese tipo de liberalismo, porque non é unha revolución socialista, cuidado, ainda non é.
E precisamente o que pasa é que a contrarrevolución de Termidor é cando a burguesía dice que está na nova coalición, pero ahora vou me aproveitar eu, e entón liquida a aza esquerda, aos Robespierre, todos que eran os malos, Saint-Just, etc., e pega un golpe reaccionario que pasa a ser, sí, a democracia burguesa. Cárgase o voto universal, etc., etc., pasa ao censitario, distingue entre cidadáns activos e pasivos porque non pode ir atrás da Revolución Francesa, non pode decir que a soberanía volve a estar no Estado, nin en Dios, nin hostias en vinagre, pero, en cambio, o povo é soberano, así, pero os cidadáns soberanos teñen uns cidadáns que son activos e outros pasivos. Os activos teñen a soberanía, poden exercela, e os pasivos non. Naturalmente, todo eso é sí que unha contrarrevolución. E ese ultraliberalismo, como chamo eu, que é, polo tanto, o liberalismo burgués de a partir de Termidor en diante, ese é o que exacerba o espolio da periferia, é o que desencadea as guerras para capital, o control de recursos de todo tipo, en fin, é todo o que estamos a vivir dende ese momento. Entón, por lo tanto, estamos nunha fase en que chegamos ao culmen dun proceso contrarrevolucionario que ten as súas orixes, onde indiquei, e que non me estendo máis agora, porque senón pasaría moito do tempo que me dixen. Porque teño que dicir algo, en cambio, sobre o declive da hegemonía yanqui, a decadencia. Porque, simultaneamente, o que ocorre é que comeza a crisis de hegemonía do poder norteamericano como hexemón. Vamos a ver, para abreviálo moito, hai... Por iso fago unha especie de chiscadela no propio rótulo da cousa que puxen na longa duración, entre aspas, porque a longa duración é un concepto establecido por un gran historiador contemporáneo francés, Fernand Braudel, e a escola de Bordeaux, a escola bordeliana, non se estendeu só entre os historiadores, sino os científicos, concretamente hai dous que para mí son fundamentais, que é Giovanni Arrighi e Manuel Wallerstein. E os dous o que teñen feito é analizar os ciclos de hexemonía da expansión mundial do capitalismo do século XVI, nada menos. E entón, abreviando, chegamos á fase en que, despois do ciclo de economía da Gran Bretaña de hexemonía que remata na Guerra do 14, hai o período entre guerras, xa emerxe a hexemonía norteamericana e consolídase coa Segunda Guerra Mundial, pois resulta que ese ciclo de hexemonía creva a finais dos anos 60, en gran medida combinado co que antes decía respecto da crise do sistema monetario, do dólar en canto divisa ouro e tamén das crisis de sobreproducción e de sobreacumulación. Eso combinado atinxe dunha maneira moi importante, fundamental, ao centro hexemónico que é a economía norteamericana, agravado polo feito de que a economía norteamericana xa perdeu totalmente a hexemonía no plano da produción, xa non é o primeiro país industrial do planeta, xa está por riba a Comunidade Económica Europea, ainda entón, Xapón, etc. Xa a China está emerxendo e tampouco ten a hexemonía no plano comercial. E empeza unha situación na que tamén ten un fracaso rotundo na súa hexemonía militar, que é a derrota de Vietnam. A derrota de Vietnam marca absolutamente un cambio de estrategia por o poder militar norteamericano que desencadea o tipo de guerras de inventar os enemigos como os que se inventan, non? Pois nos anos 2000, etc. Entón, aquello que lle queda a partir dos anos 70 como ferramentas de exercer a hexemonía ao poder norteamericano, quédalle a esfera financiera, o patrón monetario, o patrón ouro, o patrón dólar, divisor sin máis, e o poder militar en certa medida. E agora, por isto vou rematar dicindo o seguinte, e despois no coloquio se quededes amplíos isto. Isto desemboca no que Arrighi definiu como caos sistémico. É dicir, a hexemonía, por exemplo, a hexemonía dos Países Baixos, dende o remate da Guerra dos 30 anos, 1848, hasta finais do século XVIII,
Hexemonía dos Países Baixos. Bueno, logo veo a británica. As hexemonías teñen unha fase ascendente, vai emerxendo unha potencia que vai facéndose hexemónica, ten unha fase dominante do apoxeo, que é hexemónica en todos os aspectos, ten unha fase descendente ou decadente, e ao final desemboca nunha situación que Arrighi denomina de caos sistémico. A situación do sistema mundo que estamos a vivir nos últimos decenios é exactamente a situación de caos sistémico definida por Arrighi. E tamén, en ese sentido, por Wallenstein, aínda que non utilizou o léxico e as mesmas definicións. E iso, a que se debe? Débese a que empezan a aparecer outros focos no sistema mundo de economías en ascenso, de estados en ascenso, que poden chegar a aspirar a ser hexemónicos, e iso dá lugar a unha multipolaridade. O que está pasando neste momento, por exemplo, co último resorte, con isto vou rematar, que lle queda realmente de hexemonía aos Estados Unidos. O dólar. O que está a pasar cos BRICS. É dicir, eu decía así cos amigos, porque non falaba en público. Ano pasado, por aí, que se aumentaba. Vamos a ver, coa guerra de Ucrania. A guerra de Ucrania para nós é o drama máis gordo. Además, por o que significa, ¿no? De decir, bueno, de aí para o leste, eso non é Europa. Bueno, moi ben. É de someter absolutamente a Unión Europea a ser un lacayo absolutamente vergoñento dos Estados Unidos. Pero o problema máis grave para a evolución do sistema mundo non é eso. É a ascensión, o ascenso da economía chinesa, para empezar, do poder chinés, o tipo de estrategia que utiliza a política e, ademais, os BRICS. Por lo tanto, o conxunto de Brasil, Rusia, India, China e Sudáfrica, conxunto que está a piques de ampliarse, sobre todo que crearon, por lo tanto, crearon un Banco Mundial alternativo que teñen xa uns coeficientes dos datos fundamentais da humanidade actual, da sociedade humana actual. Por unha banda, pois datos de poboación, porcentaxe de poboación no planeta que representan, porcentaxe do produto bruto mundial, que xa se asemella ao porcentaxe que poden ter os sete grandes, e sucesivamente dá lugar a que desdolarizan todo o que o funcionamento de todo ese espacio, porque deciden que non van a utilizar o dólar. E ao non utilizar o dólar, resulta que a hexemonía yanqui co manexo do dólar como divisa, como patrón divisa, sin ter que responder por as ataduras das reservas de ouro ni nada por estilo, resulta que hai cada vez espacios máis importantes da economía mundial que xa non funciona. E entón, esa é a ameaza máis grave nesta fase de caos sistémico para a hexemonía yanqui actual. E o que ocorre, en realidade, é que a potencia yanqui é como un gran dinosaurio que está ferido, gravemente ferido, pero que os coletazos que pode pegar poden destruir cantidade inmensa de realidades humanas, de realidades físicas, etcétera, etcétera, antes de realmente perder definitivamente a hexemonía. Pero, para min, a evolución do sistema mundo vai cara a unha alternativa de hexemonía na que os Estados Unidos non van ser a potencia hexemónica do próximo futuro, sino que van ser precisamente os países da periferia fundamentalmente que se asocian alrededor do que son en principio o núcleo dos BRICS. É moi significativo que, por exemplo, pois que dende que Lula, non? Bueno, por lo tanto, ese horizonte que eu vexo. E ese horizonte que, por lo menos a min, me dota dunha certa luz de referencia no medio das tebras do que estamos vivindo, que é tan terrorífico que eu lacónicamente xa hai tempo que lle digo aos amigos
O sistema mundo que é hoxe? O sistema mundo é un enorme manicomio controlado por sátrapas e sádicos. Non vexo ninguna outra fórmula que poda ser científicamente correcta, pero que en cambio metafóricamente teña capacidade de resumir o que realmente estamos a padecer. Bueno, non cumplín cos 45 minutos, pero casi. Abra coloquio. Vamos alá. Bueno, moitísimas grazas por esta exposición pois tan carismática e tan lúcida. Imos pasar agora ca rolda, bueno, co coloquio, rolda de preguntas, comentarios, bueno, debate. Non sei como queres facer, Xosé Manuel, podemos coller unhas cantas preguntas e eu vou dando paso ás preguntas que Non, que eu haxa. pediría que pedisen palabras Claro, claro, por suposto. para facer preguntas ou para facer afirmacións. Logo xa se verá. Entón, palabras? Quen quere falar? Que empece alguén, xa se sabe que aí sí que hai un temor escénico ao principio, pero unha vez que se abre espita, Rompan o xeo. A persoa de barbas. Lo que me preocupa es a consecuencia de un producto. Por ejemplo, Rusia acaba de asignar con México un convenio para expulsar políticos mexicanos que hasta ahora estaba en manos de negros. Entonces, ese doble xogo de aliados e competidores pode xogar en contra do propio Luis. non. Eu falei de que na dinámica do que eu explicaba esta dialéctica dentro do proceso de mundialización ou de remundialización, porque a mundialización do capitalismo prácticamente chegou ao tope, pero bueno, ainda non de todo. Nesa dialéctica, a emerxía frente a decadencia da hexemonía yanqui, outros focos de hexemonía que non era un Estado, que eran o conxunto dos BRICS. Pero do que non falei eu non podo chegar aquí e falar de todo. Ainda así enrollome moito. A Manu Santos, que está aquí diante, recordará perfectamente que nos foros sociais mundiais dos anos 2000 a 2010 facíase moita insistencia, había moita lucidez en todas as redes de organizacións altermundistas de combate cívico, social e político, aínda que non en forma de partidos, que o que había no fondo de todo eso, e era outra cuestión, era unha crise de civilización. Eu non dixen que os BRICS representen unha alternativa ao novo de civilización. Bueno, agora, ti planteas a cuestión e entón podoche dicir é que eu son un convencido de que a humanidade non ten saída se non hai unha volta polo forro do modelo de civilización que estamos padecendo. Por exemplo, eu teño amigos e amigas, incluso algúns amigos e amigas que aínda non están xubilados, non creedes? Non creades, porque a maioría ou están noutro mundo, se existe algo, na nada sartriana, ou están xubilados e xubiladas, non? Pero teño moitos amigos, por exemplo, que son moi bons en bioloxía, moi bons en xeoloxía, moi bons en enerxía, en análisis de enerxía, etcétera, etcétera, e que, por exemplo, decíame, é que vamos a ver, todo isto de sustituir pois el automóvil de combustión, petróleo, etcétera, ou gas, por eléctrico, eso non resolve nada, porque
si seguimos co nivel de motorización da xente, co nivel de consumo de enerxía que é necesario para mover, ainda que sexa unha enerxía alternativa, unha enerxía limpa, eso acaba coas reservas de litio nun sopapo. E ademais desencadea as guerras por litio, sexa o litio boliviano, sexa o litio de Groenlandia, non? Que sei que hai moito que o señor trumpista pois quere anexionarse ou que ti acabas de mencionar. Por tanto, esa é outra dimensión, pero desa dimensión hoxe non falei para nada. É outra dimensión. É o modelo de civilización. E o modelo de civilización está en crise, entre outras cousas, isto sí que vou decir. Porque hai polo menos un tercio do século que empezou a poñerse moi en claro na relación entre ecoloxía e economía e a poñer de manifesto algo que nin siquiera os científicos sociais heterodoxos e progresistas ou a teoría económica alternativa, por exemplo, a propia teoría económica marxista, tiña en consideración, que era que se consideraba que as formacións sociais estaban aí postas e abaixo había o que se chamaba a natureza e os recursos. E por lo tanto, pois, isto simplemente era unha relación entre a formación social e estaba a natureza. Bueno, moi ben. En realidade, o que pasa é que a formación social é unha parte do ecosistema. Entonces, cando consideras así, daste de conta que a relación entre a formación social, a forma humana da organización da sociedade, da organización da economía e todo eso, e o ecosistema en o seu conxunto é un tipo de relación completamente distinto. Por exemplo, en vez de inputs e outputs, hai throughputs a través de, non? Bueno, pois todo eso que está perfectamente analizado dá lugar a que as normas, as pautas de racionalidade de funcionamento da formación social, aínda no caso de que non fose estrictamente capitalista, que fose, por exemplo, unha forma posible de socialismo, vai con unha lógica que non funciona para o ecosistema e, por todo, a lógica do ecosistema non é adaptable a iso. E iso é unha das cousas cos que nos enfrentamos a moi corto prazo. Por tanto, é unha crisis de civilización. Pero, bueno, quero deixar aclarado eso. Non ten nada que ver co outro. Claro. E farán pactos porque tamén necesitan, si queren facer frente a hexemonía americana e ter espacio de economía, tamén teñen que funcionar da maneira en que o sistema funciona. Mais intervención. Sí, a persoa que está aí, que non te vexo ben, perdoa. Algo que de inicio fixo aí que vi. Fixo? Aí de vi. Sí. Como parte da tua casa, non? O deixa que outro veña tú. Sí. Ao final, sempre que estemos dentro do sistema económico actual, calquera boa proposta no plano tecnolóxico, social e ecolóxico, vai ser remodelada nun negocio voraz. Hai que romper primeiro o ecosistema ou mediante estas iniciativas cidadás de colaborar, pois en vez de usar Instagram para compartir. Hai que facerlle furados no sistema. Claro, é dicir, normalmente as transicións entre sistemas na historia da humanidade non se operaron de unha maneira abrupta, nin brusca. É dicir, normalmente, por exemplo, a transición tan estudiada no século XX por historiadores e por economistas realmente de moita valía, como Aristotle, por exemplo, na transición do feudalismo ao capitalismo, etcétera, etcétera, a transición do que o que se chama feudalismo, o patrón de economía e sociedade da Idade Media, non? De relacións de servidume, da forma de institucións do poder propio da Idade Media, etcétera, o que vai ser o capitalismo é unha transición que se empeza a operar dende dentro das realidades económicas, formacións sociais chamados, que eran do antigo, de feudales, na baixa da Idade Media.
De acordo? Por lo tanto, o que vai a ser, vai económica, socioeconómica, evidentemente, vaise ir enxendrando. Cando hai loitas revolucionarias, cando hai procesos que abren novas vías, o proceso dos foros sociais mundiais non foi entendido por as forzas políticas da esquerda, e foi o gran erro, porque non se catapultou todo o que ali había, que era a nova gran internacional, non se catapultou na instancia política, no que realmente se chamaría sociedade política, e eso vivimos os que estábamos ali, e incluso os que estábamos, cando estuvemos dentro do Consello Internacional do Foro Social Mundial, en as comisións de estrategia, denunciábamos que había que facer eso, e non se fixo, e ao final esmoreceu. Bueno, pois isto, ao que había ali, estaba, se se catapulta, é unha maneira de... Domènech a veces, unha vez decíame, ti non te imaginas que porcentaxe da poboación traballadora, a poboación activa do planeta está funcionando en sistemas cooperativos. Porque parece que non é nada e é un porcentaxe moi importante. Bueno, pois ti acabas de falar disso. Por lo tanto, as formas de organización novas teñen que ir xestándose dentro da propia realidade actual. A parte de que teñen que formularse con meirande rigor e a meirande lucidez os modelos de referencia cada onde se quere ir, que é iso o que está por facer. Eu coido que un dos problemas políticos que temos na actualidade, en xeral, na política institucional, é que non temos claro que tipo de superestructura xurídico-política queremos para a nosa sociedade. O desconcerto total e absoluto. É dicir, non coñezo a ninguén, e se hai alguén, por favor, que veña a miña casa, que o convido un viño, ali na Reborena da Guiar, e que mo explique, porque eu encantado de aprender, verdad? Pero non coñezo a ninguén, por exemplo, de ningún cadro político que me teña, de esquerdas, que me teña explicado, mira, o Estado de despois, o aparato do Estado, o que se chama superestructura xurídico-política. Tería que ser destas características. Non, porque non se sabe. Non está elaborado. Está pasándolle a civilización humana actual e a civilización política, no sentido político, no sentido das institucións políticas, algo parecido, ainda que moi diferente, ao que lle pasaba aos protagonistas da Revolución Soviética unha vez que gañou a Revolución Soviética, despois de outubro, pero que non sabían como eran os fundamentos da construción dunha economía socialista. Por exemplo, a obra de Preobrazhensky titulada significativamente A acumulación originaria socialista é todo unha prova disso. Entón, el ten que recurrir ao que era en Marx o análisis do proceso de xestación e de xénese do que vai ser o capitalismo industrial a partir do século XVIII para crear unha idea do que dirías que ser o proceso de acumulación originaria para a construcción da economía socialista. Non sabían como. Os debates da NEP, da nova economía política, son os 20, todo isto. Bueno, pois algo análogo está pasando, e víase nos debates de esquerda, víase nos debates de esquerdas alternativas. A veces nos debates, por exemplo, no ámbito do que foi Podemos, bueno, do que foron todas estas... É que é moi simple, vamos a ver. Hai unha fractura rotunda entre a cidadanía e os seus propios representantes políticos, incluso representantes progresistas, que se dá fundamentalmente no noso ámbito do Estado español entre o último decenio do século XX e o primeiro decenio do século XXI, de acordo? Está claro. Non nos representan. Recordades? Non nos representan. Hai, por lo tanto, un proceso de autoorganización outra vez da cidadanía políticamente. Non a través de dar lugar a que, por lo tanto, se empece un proceso deconstituinte, por exemplo, no Estado español, dende abaixo do réxime da restauración borbónica ou bubónica, se preferides. Ben, un proceso deconstituinte dende abaixo. Despois outro deconstituinte dende arriba, cando empezan a hacer barbaridades que van contra a propia Constitución. Bien. E iso acaba por dar lugar a rebelión, por exemplo, da xente nova,
a rebelión dos pensionistas, dos vellos, todo o que sabedes. Por suposto, a impulsión tremenda do movimento reivindicativo dos dereitos da muller, por tanto, o movimento de liberación feminista, en todo eso que son fenómenos novos, e dan lugar a que haxa, de repente, hai unha especie de geyser que salta polo aire, fervendo, que é as plazas. Ben, que aquí empezou antes, verdad? Porque nunca máis foi eso. Pero foi no 2002, no inverno de 2002 ou 2003. Ben, eu viví en aquelo, e nunca esquecerei como de repente este país que se decía que estábamos todos, éramos como las vacas de Mansos, que había todo un proceso de loitas da organización civil que de repente xurde e non por generación espontánea, verdad? A capacidade, o que eu dixe no Parlamento, naquela ocasión dixe, esmendereouse, esbarrullouse o Estado e emerxeu a nación, non? Que foi exactamente eso. Bueno, e acaban as plazas. Dase o paso de decir, e agora hai que catapultalo na estancia política, pero onde? Dentro das institucións deste réxime. Bueno, a ver, catapultase o gran éxito de Podemos, eleccións do 15 a 16, en Galiza as mareas primeiro, as municipais que foron fundamentais, pero sobre todo, e despois xa a nivel para as eleccións as Cortes en Marea. Bueno, o apoio electoral impresionante, porque foi o apoio electoral, máis de 300.000 votos, nunca se obtiveran esa cifra. O Bloque o tivera perto dos 300.000, pero en eleccións ao Parlamento de Galicia, non as Cortes. E nunca o Bloque tivo 300.000 votos nas eleccións ás Cortes do Estado. Temos, que o sabe, temos un escano. Ben, é menos mal. Bueno, entón, isto, claro, as cousas son como son. E logo que pasou? Pois que empezaron a torpedealo dentro das propias forzas do sistema, con recursos todos das trecos do sistema, houve que repetir as eleccións en xuño, xa non foi igual, e logo a traición do PSOE, co aquelo de que había que permitir abstenerse para que seguise a barbarie de Rajoy, non? Do expoliador. Bueno, pois todo eso en que acabou? Había un proxecto alternativo de ir construindo os alicerces dunha forma nova de Estado. Non porque nin siquiera esas forzas asumían en realidade unha ruptura co réxime bubónico. E eu padecín esa experiencia. Apostando por eso, paguei as consecuencias. Eu e moitísimos compañeros e compañeras. Apostamos por eso e ao final non. Ao final eran palabras, pero non estaban dispostos, por exemplo, a dar o paso para romper este réxime e ir a un proceso constituinte, por exemplo, dunha estrutura de Estado, xa non pidaban mal, federal ou confederal, nada de Estados independentes non se repide tanto. Non porque non creían neso e porque non tiñan ninguna seguridade de saber a onde se iba por ese camiño. Eu considero que isto é unha das cousas que está pasando. Aparte de toda a mercantilización da política, aparte de todo o que estamos vendo, que cada vez máis no segundo, bueno, pero é lóxico, non? É lóxico. Lembro-me que Mella, no Parlamento de Galicia, cando ainda era deputado, pouco tempo Carlos Mella, estaba no grupo de non escritos, ou como se chama eso, e unha vez saliu a tribuna e dixo, bueno, aquí o que está pasando é como a lei de Gresham do diñeiro. A lei de Gresham do diñeiro é unha lei no sentido de científica da economía monetaria, cando eran sistemas metálicos ou metalistas, que era que a moeda mala expulsa da circulación a moeda boa. Porque, claro, se tiñas moedas en ouro ou en plata, tesourábanse. E as que eran de cobre, etc. E aquí pasa o mesmo coa clase política ou co estamento político. Pero tampouco se pode generalizar, non? Ese proceso todo, en gran medida, eu penso que o que ocorre é que non hai nin siquiera pois un boceto do tipo de estrutura de Estado que se pode considerar que pode ser alternativa ao actual, porque o Estado parlamentario non vale. Nunca na historia política da humanidade hubo tantos estados democráticos con constitucións democráticas, etc. E nunca tantas constitucións democráticas tan variciadas de contido por completo de arriba a baixo, empezando pola española.
Entón, é unha falsedade sistemática. Entón, resulta que, claro, por que eses caparazóns como de sapos conchos medio paralizados? Por que sigue aí? Pois porque efectivamente o que non hai é o deseño alternativo e, polo tanto, as dinámicas sociopolíticas que vayan camiñando, que teñan claro a onde van. Pareceme que son as cousas que está pasando na esquerda política. A esquerda social é outra cousa. Esa está viva, esa está activa, e ademais a esquerda social non pode exixirse a responsabilidade de elaborar a referencia dun diseño alternativo de institucións políticas. Pode contribuir, pero iso non é o seu cometido nin o que se pode exixir. Bueno, estou me enrollando con esta historia, non sei se vai a alguna parte. Está ben, máis palabras. Sí. No seu caso, porque acaba de dicir as cuestións do modelo de Estado, non sei se vostede, está a favor do Estado considerado, non sei se é o caso, pero hai certos grupos sociales que me dá a impresión de que teñen unha certa idea do Estado máis ou menos nítida e que se están en contra do que pode ser a esquerda. Que tienen unha idea? Unha idea algo nítida, dá a impresión. Sí, non digo que non hai. Digamos, en competencia ou en oposición a que vostede mantense, que mantén alguna. Estaba pensando son algunhas cuestións que a mí me manten. Por un lado, digamos, hai máis efectuado que pode vir, dos intelectuais que baixo o meu punto de vista están detrás de vos. Estou pensando nunha persona en concreto porque se pode debatir. Pero hai algún intelectual detrás de vos? Eu diría que porque toda a convención porque sei que tivo un debate, probablemente tivo máis debates, pero que tivo un debate estou falando de Gustavo Borges en 2006 vostede con él. Con quen? Gustavo Borges. Pero Gustavo Bueno estaba tolo. Absolutamente, estaba gagá de todo. Bueno, pero non tuve un debate con Gustavo Bueno, simplemente era imposible dialogar con él. Todo lo que estivera, non diría disparador, pero digamos que o señor moi comprometido e con certo... Non, Gustavo Bueno nos últimos anos estaba lelo, gagá. Absolutamente. Non. Pero sabíano os seus propios amigos, os seus propios colegas, a xente que máis respeto lle tivera intelectualmente durante moito tempo. O sea, non. Bueno, ben, sigue. Non, home, non estou dicindo que sería tolo, metafóricamente, Concho. Eso non é unha idea de Estado, eso é unha chorrada. É que eso non é unha idea de Estado, eso non é Estado. Tamén José Antonio I. Pero, vamos, se me decides agora que José Antonio I tiña unha construcción dun diseño dun Estado, manda carallo, vamos. Unha unidade de destino no universal, chamaballe, eso non ten de mercancías, decíamos nós. Sí, José Antonio I de Rivera, que eu tiven que dar algunhas cousas, porque en pleno franquismo, anos 40 finais e primeros 30, había unha cosa chamada formación do espírito nacional, e tiñamos que leer esas calalladas, verdad? Bueno, pois unha expresión do que era o Estado de José Antonio I de Rivera era unha unidade de destino en lo universal. E todos decíamos, un tren de mercancías. Non, eso é distinto. Eso é o diseño da Igrexa Católica, dende Trento, sobre todo, aplicado á sociedade civil. Pero eso non diseñaron os nacionalcatólicos. Eso diseñou Trento, a Contrarreforma. Bueno, un momento, claro, é que ollo, como cando antes, coido que antes dixeche, e eu respeto moito todo o que se me diga,
Nunca desprecio nada, nin penso que decides paridas, ainda que a veces alguén día paridas, non ti. Pero isto, por exemplo, pois, que se a min parece ben un Estado confederal. É que eu non defendo un Estado confederal. O que sí sei o que é unha estrutura. Verdad? Na definición do que é unha estrutura, na filosofía da ciencia, na epistemoloxía estruturalista, dice sempre que a estrutura unha totalidade é cando con outras estruturas actúa por confederación. Fíxate ti, aplicando as mesmas cosas en estruturas. Tanto as estruturas matemáticas, como as estruturas lógicas, como as estruturas sociais. Bueno, entón, o que quero decir é que cando hai realidades diversas, sociopolíticamente diversas, cando hai realidades, a ver se si temos en conta unha cousa para entender o de confederal, o federal ou esas lerias. A nación é unha realidade sociopolítica. O Estado é un constructo jurídico-político. Nada que ver. De acordo? Entonces, ni o Estado pode definir a nación con a aberración que comete a Constitución Española por sectarismo. Ni tampouco unha nación significa que automáticamente lle vai a corresponder un Estado, porque pode que sí, pode que non. Pero cando hai realidades que se configuran como realidades nacionales, culturalmente, históricamente, etcétera, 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 sociopolíticamente, e entonces son diferentes, pero queren convivir nun espacio jurídico-políticamente máis amplio, articulándose e non soldadas e fundidas, pasadas por el horno crematorio, pois entonces a fórmula sempre é a federación ou confederación, que ven de fedus. Nada máis. E iso, por lo menos, é unha fórmula razonable para articular realidades diferentes que incluso poden ser moitas veces antitéticas, pero que poden coexistir. O que non pode ser é dicir, ahora son todos españoles. Será usted, yo no. Para empezar, ¿de acordo? Bueno, entonces xa empezamos porque non é verdad. Somos todos españoles, no, yo no, usted perdone, ¿no? O que pasa é que cando se carece de asumir e respetar eso que se chama a alteridade, é unha cosa moi jodida. É un dos efectos da ideología española, españolista. Por exemplo, eu recordo, anos 60, 61, 62, en Madrid, cando estaba facendo a miña tese, con amigos, compañeiros, tal, e ao mellor, pois, bueno, con un compañeiro de ali, un amigo de ali, que estaba no mesmo centro que a min, saíamos a tomar os viños, e aparecía outro home, o rapaz novo tamén, que me presentaba a min. Mira, te preséntate a fulanito, tal. E tú de onde eres? E decía, soy gallego. Español, claro. Significativo, ¿verdad? Yo no era gallego, era español. E os españoles podían dar permiso para decir que además era gallego. No, mire usted, eu son outro, non son usted. Se usted empeza por negar a alteridade, non hai puñetera maneira de convivir. E entón, un pobo ten tanto dereito a separarse deso como dunha muller maltratada a divorciarse, punto. E non podo comprender como pode haber algún dirixente ou non dirixente, un militante político de esquerda que defenda que a muller ten dereito a opoñerse e a que se defendido ao maltrato e divorciarse, e non defenda que Galicia ten dereito a independenciarse e a as pelotas porque está maltratada. Ou Cataluña. Entón, sexamos congruentes. Sexamos congruentes. A mí non me deu prendas. E, por tanto, podo discutir a fondo, mentras teña enerxías. Despois, porque xa me fatigo demasiado, esta válvula aspirante-impelente pois non funciona bien e logo tengo que... Ahora desinflome, veña. Bueno, vale. Sí, home, sí, por min sí, se os demais non lles importa e non hai ninguén máis para dir de momento, pois... Sí, veña. No que, digamos, o españolismo está un pouco máis fervente, as posturas de Gustavo Bueno, mas un punto de vista de nivel filosófico, o problema que tenes son máis hegelianas outra cousa, é dicir, que vais como punto de vista que en posición de arriba vais por parte do Estado, e
que desde aí sí que creo, ainda que non teña os conocimientos suficientes para ter unha idea complexa do Estado, sí que creo que a xente que defende esa filosofía política está a favor de que haxa unha, digamos, aristocracia con magno deleito no Estado que faga o que ten que facer la violencia para non permitir que haxa ningún sistema. Sí, pero a aristocracia xa está mandando, é a plutocracia, xa está no planeta. E non descubramos mediterráneos. Non, mira. Non, eso non vai a ningún. Unha aristocracia. De que aristocracia? Aristóteles definiu a aristocracia, non tiña nada que ver co que estades dicindo vos. Nada que va, eso non. A aristocracia non era. A aristocracia significaba literalmente o goberno duns poucos. Aristos. Dos millores. E logo, cando eran os poucos que non eran millores e non os piores, era unha oligarquía. Punto, nada máis. Pero non volvamos aí. Non veño aquí para falar de Aristóteles. Algúnha intervención máis, sí. Sí, sí. Un poco qué papel, a ver, nos estamos enfrentando a estos desafíos, ¿no? De la crisis ecológica en este contexto. Un poco qué papel crees que vaya a jugar China en esta coyuntura próxima. China vai xogar o papel que máis lle conveña. A cuestión é se mentre xoga un papel que nos conveña a nós, vale. Esta, sí. Que non podemos... A ver, eu sempre defendín que non vale a política sin ética, de acordo? E que a ética ten que estar por diante e por riba da política. Habría que saber que tipo de ética me refiro, porque poden haber de éticas diferentes. Pero outra cousa é que nos pensemos que isto, na dinámica na dialéctica interna do sistema mundo, no que estamos falando, a hexemonía dos que aparecen, dos que neste momento a nós nos favorecen porque por aí hai unha vía de saída e sobre todo sabemos o que estamos padecendo coa hexemonía yanqui, o que desastre que é eso, o que están facendo, non? Por exemplo, que China nunca invadise ningún país. A Rusia soviética nunca invadiu ningún outro país. Nunca. Bueno, non, e estes señores pois liquidan os palestinos en Gaza, van exactamente o mesmo que os nazis, pero cando o Tribunal Penal Internacional di que Netanyahu é reo de crímenes contra a humanidade, o señor Macron, que por lo visto é moi demócrata, dice que o señor Netanyahu pode ir a Francia tranquilamente que non vai aplicar a sentencia do Tribunal. Bueno, por lo tanto, esos asuntos nos que a ética está en dialéctica coa política. E hai cuestións nas que non podes tomar unha decisión política se vai contra os principios fundamentais dunha ética humana, digamos, unha ética da ética do que o ser humano ten un componente angélico e un componente satánico, pero que o que hai que procurar é estimular dentro do ser humano aquilo que pode facernos posible a convivencia uns con os outros. Bueno, mira. Pero, a partir de aí, está claro que estamos nunha dinámica de intereses de intereses sociais, demográficos, económicos, políticos, etc. O que pasa é que se unha potencia como China non invade, se unha potencia practica diplomacia, entre que logre chegar a un acordo entre Irán e Arabia Saudí, por exemplo, e desactivar o polvorín do Golfo Pérsico ou outras cousas por estilo, e que veñan estos e se carguen ao povo palestino ou que monten o Cristo de Ucrania, pois a diferencia é absoluta. Logo, China querrá facer negocios, claro que os fai. A fin de contas, se queren ser hexemónicos, como é unha potencia que se fai hexemónica? Se dixe, fase ascendente. Entón, hai os tres niveis. Da capacidade de produción, da capacidade comercial, da capacidade financiera, e se están dando os pasos, non só China. É iso que me refería. Pero tampouco podo decir que, para min, a salvación está en China, cuidado. A salvación está en nós mesmos. E se non somos conscientes deso,
Si non, cada quen de nós, da maneira máis modesta, máis pequerrecha, non exercemos a responsabilidade como seres humanos, todo se vai carallo. Porque non vai vir ninguén angélico a resolvernos o problema. Esta é a cuestión. E o grave para min é a intoxicación sistemática da xente do común, da cidadanía do común, por as fábricas de estupefaciente, como diría Castelao. Esa capacidade de control que a través de dos medios de todo tipo e dos discursos que dan lugar a que as víctimas en Galicia da barbarie do Partido Popular voten ao Partido Popular. Ou que os obreiros voten a candidato de quen explota e se lle leva a plusvalía. Bueno, pero claro, eso forma parte da dinámica social. E o problema é que non hai unha esquerda política. Bueno, existen organizacións políticas de cuidado, Claro que existen organizacións políticas na esquerda que son de verdad. Outra cosa é que teñen a masa crítica, que teñen, digamos, as organizacións, o que chamamos a esquerda política, a esquerda mayoritaria, non? A esquerda que está en institucións, etc. Non? Bueno, o propio nacionalismo está facendo un traballo moi intelixente, pero ele sabe moi ben o que vou dicir, sabe, non é? Que con parlamentarismo non votas ao PP da Xunta. E resulta que o traballo que non é de parlamentarismo que non está facendo pois os da Ulloa Viva, os do Mar das Rías Baixas, etc. Cando tiña que ser realmente unha especie de alarma total e de unha sublevación en masa. Vamos a ver, cantas veces teremos escoitado dende nenos, dende rapaces, que as rías galegas son unha xoia dun ecosistema único no planeta. E resulta que iso non conta para nada, é un gicho que se parece de las SS, absolutamente inexpresivo. Cando ainda estaba, como me meteron no Parlamento, estaba ali, gicho ali, parecía un maniquí dun tipo con uniforme das SS, non levaba os uniformes das SS. Chamaballe Rueda. Bueno, joder, como pode ser? Pero como pode ser que un tipo que ten as responsabilidades que dá ao Estatuto de Galicia, que resulta que se pasa por arco de triunfo os informes técnicos das universidades, dos centros científicos, a protesta da xente, a realidade evidente de que as rías galegas son un tesoro de ecosistema? Bueno, pois é así. Entón, canto tempo hai que a esquerda política non fala da alienación? Canto tempo hai que na esquerda política o término alienación e o concepto alienación non se utiliza? É alarmante. Porque se a esquerda non ten en conta o concepto de alienación non entende nada. E está fora. Cando a esquerda, incluso a esquerda aparentemente máis a nivel de Estado, fixo aquilo de que, bueno, renunciar a loita de clases, que eso xa non. Pero como usted pode renunciar? Usted pode renunciar á teoría de la relatividade del señor Einstein. Algún físico se lle ocurriría dicir, eu renuncio á teoría da relatividade de Einstein. Eu renuncio á teoría dos cuanta. Eu renuncio á teoría da gravitación universal. Bueno, pois eso é o mesmo que dicir, nós renunciamos á teoría da loita de clases. Que pasa? Foi un invento de señor Vaz nunha borrachera de cervexa lá en Hampstead. En fin. Eso é triste, pero hai que... Xa digo. A mí o que me parece fundamental, eu sempre digo a xente ahora non, porque non saio da casa. Hoxe viñen aquí e por a noite Martiño vai me levar de volta e en 3 meses non volvo a sair, non volvo a sair porque con unha dosis chégame, pero claro, eu decías eso, actívate, participa en algo, o que sexa,
unha actividade grupal, unha actividade colectiva, que teña un sentido respecto da sociedade, que non se podan decir do que ti recibiches da sociedade, ti que carallo lle deches á sociedade. E a pregunta que se podía facer a moita esa xente. Que lle deches ti á sociedade? Non recibixe nada. Tes alimentación, tes casa, sobre todo neses grupos sociais da clase pequeno-burguesa, clase media, ou clase traballadora acomodada, non? Xa non digo os fillos de papá. Porque agora os fillos de papá siguen na casa hasta os 40 anos, entón xa non sei. Bueno, que lle deixe ti a sociedade? E ten que ser horroroso, non ser que non teñas puta idea na cabeza, non teñas nada, pero a miña idade digo a veces, penso nunha persona que eu coñezo que xa anda aos 50 e tantos, e digo, e este non se dá conta de que na puñetera vida lle deu nada á sociedade. Entón, que cojones é isto? Bueno, pois, no fondo, son os problemas básicos, pero que logo hai que traducirlos en términos de organización, de acción política e de formulación ideolóxica. Máis preguntas, máis cuestións, máis temas, sí. Creo que unha cousa importante que dixeches, creo que non hai nada formulado alternativo ao sistema mundo. Penso que nos movimentos sociais já está discutindo iniciativas que están bastante avanzadas, unhas máis avanzadas que outras, pero que teñen certo interés. Eu noto de crecemento. Crecemento para un planeta de crecimiento. Que precise menos produtos, menos consumo, con outra orde social. Por aí tamén penso que é unha das fórmulas que a esquerda política ten que amarrar e dar solucións, porque eu que vejo a esquerda política agora neste país que utilizamos as mesmas fórmulas, os mesmos conceptos que utiliza a outra banda, non? Reformulamos as cousas, pero utilizando os seus objetos. Non somos capaces de avanzar e dar esa formulación que xa está incluído no social para dar esa, pois eu non vou xogar con este xoguete, vou xogar con ese que me plantexa a sociedade feminista. Eso creo que é un concepto importante. E todas as propostas políticas da esquerda alternativa galega teñen que ir hacia aí. Teñen que ir hacia captar as ideas que surden na sociedade civil organizada galega e darlle unha salida política, darlle unha solución. Pois veña, lánzate, anda. Non pode ser, a veces non pode ser unha cousa ten que ser algo potente. Sí, mira unha cousa, eu estou de acordo contigo. A cuestión é a seguinte, eso vivimoslo moi ben, Manu recuperar perfectamente, nos foros sociais mundiais. Había diagnoses dos problemas sectorialmente ben organizados. Hasta asociacións de pescadores no Índico de non sei que, o problema, por en terra en Brasil, a vía campesina, non sei que, todo que en maior dimensión estaba, e había formulacións alternativas. O que non había era como se articula eso para facer unha proposta das ferramentas institucionales que hai que crear para levar eso a efecto. A eso que me refiro. O primeiro é un programa político alternativo claro, conciso, que a xente o entenda. Eso sí, eso. Bueno, xa é algo. Esta orfa de alternativas galega peor. Mira, eu últimamente fixado vos oveiras, eso que son líder histórico do nacionalismo, que non sei carallo eso, pero bueno. A mí me meten na historia, méteme nun armario xa, non saio do armario máis. A mí xa me fan notas necrolóxicas en vida. Xa se escribe que dentro de 50 anos dirán, moitos que dirán que tiña razón, cojonudo. Bueno, pois fame.
obituarios cando ainda estou de pensar que morrín, pois non, estou ainda aí na Rego Grande, ainda toco un pouco o piano polas tardes e tal. Non, o que quero decir é que hai unha necesidade imperiosa de facer ao tipo de formulacións que sempre presentan complexos, pero que den ferramentas aos grupos para actuar. É absolutamente inconcebible que a esquerda política, concretamente o país, non lle estea dando a medida en que é necesario, por exemplo, a todos os grupos, colectivos, asociacións que se mobilizan polo de Altri e polo das Rías e por todo eso, as ferramentas necesarias para reduplicar a súa capacidade de acción. Non. Están aí, nalgún caso inténtase controlar ou orientar a cousa, etc. Verdad? Bien, que xa o colmo, non? Ti traballa que o veño cobro foro, non? Bien. Pero bueno, non é así en xeral. Pero é un problema de... Estamos no mesmo, bueno. E como non quero desanimarvos moito, decirmo, de todas maneiras imos gañar, pero... e acabo porque me parece que é moi tarde, non? Hai algunha pregunta? Unha pregunta máis, pode ser a última, había unha rapata moi aí. Veña. Probablemente sea directora que está aquí, para personas jóvenes, tengo 18 años, y he venido por una familia de y una pregunta bastante infantil, pero a toda la vida, y es que ¿qué podríamos ver para el futuro, para toda la gente joven que hoy en día, qué podríamos hacer en nuestra... Que podríamos non ir ben. ¿Qué podríamos hacer? Por o vosso futuro? Pois o todo posible para que o vosso futuro non sexa o deserto. O posible para que non vos destruyan o futuro antes de chegar ao futuro. Eso é o que se pode facer. Pero, fundamentalmente, pouco máis podemos facer. Bueno, eu falo por mí. A mí xa me deron a caducidade. Eu estou xa fora do censo. Non sei como é a esperanza de vida, xa non sei cal era, pero xa estou fora dela. Pero, bueno, en serio... Bueno, que estou facendo hoxe aquí? É só para xente de 40 anos, só para xente de 50 ou é para a mocedade como a ti? O que dixen hoxe, o que intentei razonar, o que intentei reflexionar, o que intentei elucidar, a ti váleche para algo? Bueno, pois é unha cousa que estou facendo por ti. Para que o futuro teñas un futuro e non teñas pois sepulcros blanqueados. Pero nada máis. Vale, damos unha última palabra, Xosé Manuel. Sí, eu non teño problema hasta que me falle o corazón. Pois entón, creo que para unha última palabra dá tempo. E xa pechamos. Favorecer un aumento espectacular do número de habitantes no planeta, pero o marco social no que se produce cada adquisición da expansión das formas productivas está deteriorando de xeito dramático o medio natural, de tal maneira que estamos a viver procesos de degradación ambiental masivos que sobordan as fronteiras dos estados e supoño que requieren unha comprensión global das súas causas e das súas solucións. Nese contexto, como verías a redacción dunha constitución para a terra e teorías como as de Luis Caracol? Sí, estaría de acordo. Totalmente de acordo. Con independencia da viabilidade que poda ter da súa aplicación a corto plazo, pero claro que sí. Estou completamente de acordo. Claro que sí, faltaría máis. Claro, é que no fondo, sabes que pasa? Que eu de vello cheguei a unha conclusión que moitas veces a única maneira de entender os problemas son
o que se chamou sempre, en plano despectivo e con razón, as simplificacións abusivas. De acordo? Entón, unha simplificación abusiva é dicir, a racionalidade do funcionamento do capital é enxendra unha irracionalidade absoluta a nivel social. É dicir, a racionalidade do capital é incompatible coa racionalidade do funcionamento do sistema económico e do sistema social. É absolutamente incompatible. Entón, cando falamos de que é unha barbaridade convertir a saúde nalgo polo que haxa que pagar, é que é o colmo, é dicir, que se un ser humano ten que pagar para estar vivo, non está nun campo de concentración dos nazis. A ver se soborno aquí al... Bueno, pois cando decimos esas cousas, en realidad o que estamos dicindo é a concreción dun feito esencial, que é que a racionalidade do capital que consiste é que eu pago isto e produzo isto, se eso me vai permitir convertir unha mercancía que vendo e gaño uns cartos, ainda que joda todo Cristo, eso é absolutamente incompatible coa racionalidade de funcionamento da sociedade. Por lo tanto, estamos na antítesis entre capitalismo e socialismo. A min alármame constantemente a maneira en que funciona o ensino secundario actual co rapaces e rapazas de entre os 11 e 12 anos e os 16 e 17 anos. Alármame. E teño 2 netos que teñen 12 anos e falo moito con eles, non? E exploro, non? Que me contan e van ben, non? Pero é que a competición pola competición. É a competición, é a competitividade. Bueno, pois mire usted, hai que decirles a un rapaz de 12 anos, mira, hai unha cousa que tens que saber. A antítesis da competición é a cooperación. Si se quere resolver o problema para un grupo de personas, non se poden resolver mediante a competición. Eso acaba nunha cousa que se chama guerra. De acordo? Bien. E a cooperación, en cambio, significa absolutamente todo o contrario. Entón, a antítese entre competición e cooperación é o que expresa a antítese entre a racionalidade do capitalismo e a racionalidade necesaria para que unha sociedade sexa merecente do nome de sociedade humana. Esta é a cuestión. Esa é a clave. Explícaselle eso no sistema de ensino de maneira máis ou menos generalizada, ou hai un profe ou unha profe que resulta que en tal materia sí que lle explica isto e outra serie de cousas e tal, entón, mira, é que ese profe ou esa profe é pistoluda porque me... Non. Fines de semana. Agora teñen actividades. Pero que actividades? Son deportivas. A mí me parece moi ben que teñen actividades deportivas. Pero, por exemplo, pois hai 3 semanas conseguimos ir a Ribeira Sacra, a Ribeira de Chantada e a Ribeira de Escairón no sábado e domingo cos meus fillos, as miñas fillas, bueno, as mulleres dos meus fillos e os meus netos. Entre eles, 2 netos de 12 anos. Bueno, era a primeira vez que alguén os levaba a ver, por exemplo, San Miguel de Iré, que é unha xoia do románico absolutamente espectacular, ou o mosteiro das Bernardas de Ferreira de Pantón, que é o único mosteiro cisterciense femenino que nunca acabaron con el, non conseguiron, dende a súa fundación no século XI. Bueno, é unha xoia do románico, etc. Bueno, está moi ben que os leven a practicar, pero resulta que o que non nos levan, en xeral, claro que hai excepcións, non estou matizando, non? Pois ao que é probablemente a formación da cultura, da absorción, que tampouco consiste en ler libros. Bueno, é unha parte. Bueno, agora sí que me estou indo por petenas e igual acabo como Gustavo Bueno, sería horrible. Bueno. Vale, pois... Moitas grazas.
Vale, antes de rematar, bueno, de agradecer de novo, quería recordar que mañá seguimos aquí ca segunda xornada destas xornadas de Agora R, que estará Vallez Badawi, que, bueno, é un activista palestino para falar desta cuestión que tristemente tan de actualidade, da resistencia palestina, da solidariedade internacional, e tamén Miguel Urbán para falar, bueno, desta deriva autoritaria de Donald Trump. E creo que é importante, recollendo un pouco as palabras de Xosé Manuel Beiras, que dicía a salvación está en nos mesmas, en nos mesmos, actívate, falaba un pouco tamén da responsabilidade, de fornecer de ferramentas á sociedade. Creo que é moi importante ter en conta este contexto do que falaba Xosé Manuel tamén, bueno, de un pouco de contexto histórico, da deriva autoritaria. Cada vez é máis difícil, moitas veces, exercer os nosos dereitos sociais. Creo que, bueno, deso somos conscientes e por iso estamos aquí, non? E por iso é tan necesario, pois, tender pontes, non? Entre o coñecemento, a reflexión e xerar estes espazos. E isto é posible, pois, grazas, evidentemente, quero agradecer de novo a espazos como de 4x4, que ceden, bueno, pois, voluntariamente o espazo, tamén ao esforzo e ao traballo non remunerado de persoas que non cobran ni un só céntimo, bueno, pois que veñen solidariamente, como Xosé Manuel Beiras, como Alberto Quián, que estivo aquí antes, e tamén das compañeiras de COAR, non? Que dan o seu tempo e a súa forza de traballo para que todo isto sexa posible. Entón, a min, dende recollendo esas palabras de a salvación está nos mesmos e de recoller esa luva de responsabilidade, gustaríame un pouco convidar a colaborar con ECOAR, senón con tempo, entendendo pois, o activismo un pouco como forma de vida, se cadra pois facéndonos socios, socias, facendo algunha achega económica que é o que permite que este proxecto pois teña continuidade, basicamente, e que podamos convidar a persoas como